A porcentaxe de directoras mulleres en relación a de homes é moi baixa. A porcentaxe de directoras de foto é moi baixa, a porcentaxe de xefas de son é moi baixa. Entón temos un problema. E temos, primeiro, para resolverlo, temos que saber que temos un problema. No, moitas veces, cando se pensa en facer cine en Galicia, recurres a modelos totalmente alleos, non? Historias que están super lonxe, afastadas, que non teñen nada que ver connosco, e dices, pero se aquí hai moitas cousas que es que podes traballar, e que ademais ca que nos vamos a identificar moito máis. Que sexamos diferentes, está ben. E que fagamos cousas diferentes no noso audiovisual, está ben. Imos falar do que é a dirección de cine e a nosa, un pouco a nosa visión sobre o que debe ser ou o que é un director de cine. Ti traballas con eses cinco grandes departamentos e tens que transmitirles a túa idea da película, que vai dende a narrativa hasta o discurso, pasando polos encuadres, a dirección de actores, a estética finalmente do filme, se elixes traballar con cores frías, con cores tal, se elixes traballar cunha estética máis videoclipeira ou prefires traballar cunha estética máis austera. Bueno, hai un montón de parámetros que no que cada cineasta ten unha personalidade. Esa personalidade se transmite a través de iso. Cando nos imaginamos a película, xogamos un pouco sempre a ser Deus, ¿no? No sentido de que imaginamos unha climatoloxía moi concreta, unha xente que se move unha forma moi concreta, unhos acontecimientos que van a suceder, e a realidade sempre nos sorprende. Entón, estar preparado para lidiar con esa frustración. Non é malo que non suceda o que imaginabas, ¿no? Darlle a volta a eso. Eso é algo que hai que traballar, ¿no? Non se traballa tanto no guión, non se que tamén hai unha parte, digamos, que podes traballar no guión, pero especialmente se traballa en un mesmo. Primeiro informe ao Senado. Chegamos. E aquí estamos. Porque estamos aquí, vamos. Isto ten toda a pinta de ser Galaecia. As historias existen. Te podes contar a historia de Julio César, por exemplo. Pero eso xa está escrito, podes sacala de moitas fontes. O que faz é montar unha historia a partir desa historia que xa existe. Montas un relato que no caso do guión cinematográfico, pois é un relato que se conta na linguaxe cinematográfica, pero non sempre é así. Por eso insisto moito en que todo ten un guión. Comedia, que é o sitio onde podes falar de todo sin molestar a ninguén. É algo que se di normalmente, escribe do que coñeces, pero que é moi verdade, escribe do que coñeces. Polo visto, a Unión Europea soltou uns cartiños para meter en cultura. Xa me diré de se non hai sitios mellores onde metelos, pero... Cando buscas definir un personaxe, sempre intentas que o personaxe sea original e tal, como si eso fose difícil. E eso está tirado, quer dizer, cada persona do mundo é única. Todos somos igual de originais, simplemente somos diferentes un de outro. Entón, o único que tens que facer é non xuntar características de moitos para fabricar ese estereotipo que ti tes na cabeza, no, colle a un normal. Pero para iso tes que escoitar a xente falar pola rúa e non ser demasiado vanidoso na a hora de construir un personaxe, non querer que sexa o personaxe el carnicero perfecto, porque ao final será o carnicero máis chorras do mundo, será brutote, cortará tal, pois será lo que todos queremos que é un carnicero e non se parecerá a ningún. Eu sinto o noso oficio, Lucía, como que somos os ollos do director, non? Que estamos un pouco supeditados ao que diga o director ou directora, non simplemente o que intentamos executar o que está na escrita cara ás imaxes, non? Pero sempre cos parámetros que nos marca a directora ou director. Que, simplemente somos os seus ollos e o traducimos cas nosas ferramentas para crear unhas atmósferas que sexan axeitadas con que co que eles ou elas teñen na cabeza, non? Sí, somos unha especie de traductores e utilizamos a linguaxe visual para facer o que o director pretende facer.
un peinado, una maquillaje, un decorado, un atrezo, por pequeño que sea, un vestiario, teñen que contar tamén a historia. Si temos que contar a historia de un home que vive na miseria máis absoluta, teremos que contar con unha casa que seña miserable, con unha luz pobre, con un aspecto descuidado, con unha ropa rapastrosa, porque senón, aínda que o actor tivera un acting espectacular, si de repente está nun lugar increíble, cunha luz maravillosa e vestido impecable, ninguén se vai creer que ese home está vivindo nunha miseria. Entón, todos aportamos algo para que a historia seña creíble. Pero isto está todo feito con pladur, joder. Para min, interpretar é respirar ben na escena que estás interpretando. Cos demais, contigo mesmo, e sobre todo, sendo moi, moi consciente do que estás contando, non? Iso é moi bonito, ves? Iso é que cando eu busco un casting, cando eu fago un casting e vexo unha persona e digo, este respira. E hai outros que están constreñidos, que é iso, que a veces temos demasiada información e estamos claro, demasiado concentrados no que sabemos e ao final non sí, respiramos. E ao non respirar non transmitimos. Sí. Non vale realmente meter música porque eu vexo moitas películas con notas, sobre todo de temas pianísticos, cosas así, de repente, pero non me estás aportando, eu para eso quito a música, e que o son teña máis protagonismo, si ten que telo, quero decir, para min ten que funcionar casi como un personaxe máis da película, cando entre, que entre por algo e para algo e con unha finalidade. Ahora entras tú me conseguís el dinero, vale? Sí, que estás nada de trucos, e quiero irlo todo y que me informéis paso a paso de todo lo que vais haciendo. ¿Has entendido, Carlos? Hai directores que nin siquiera graban os diálogos con calidade no directo. Quer decir, que o deixan para doblar en estudio. Sí, hai quen dobla moito. Este García, bueno, creo que facía así bastante. Era de traca. Era de traca. Logo, sí, claro, queda moi artificial. Eu tampouco son moi fan dese estilo. Pero deixaba, o sea, daballe pues máis importancia ao tema de imaxen e sacrificaba o que o son no directo e o doblaba logo en este estudio, caso, pero claro, que é o contrario, salvo necesidades moi extremas de que teñas que facer algo que non é posible capturar ese son, porque ti estás non sacrificas o que ven sendo o son, os diálogos que estás sacrificando é a actuación do actor, claro, que en ese momento, en ese instante no que está na situación perfecta e que está interactuando con os outros actores, está a un nivel que moi poucas veces o vai poder facer logo en dobraxe, entón o tempo cinematográfico, o tempo musical, quero decir, é o mismo, ao fin e ao cabo. Unha escena ten que durar o que ten que durar, non pode durar moito máis ni moito menos, mas podes eche ir un pouquiño de tal, pero quero decir, ten que ter un tempo interior, e o tempo interior, a música ten un tempo interior, o estribillo non pode durar 4 compases máis porque se me vai de estribillo, ou pasa a ser unha estrofa rara, quero decir, o tempo é o tempo. Muchas veces ves en los realizadores, en los directores, cuando empiezan, que quieren contar con planos, que quieren hacer planos espectaculares, planos raros o planos novedosos o algo que rompa o que llame la atención. En mi caso, yo con los años he aprendido que lo más importante es el actor. Yo pienso que primero hay que empaparse bien de historia, que si ti coñeces perfectamente a historia e os personaxes que están na túa historia, vas a saber planificalos, vas a saber encuadralos en cada momento, non? Sí. Que hai que ver mucho cine desde el principio hasta lo que, bueno, todo lo que puedas, porque ya no te alcanza la vida para poder sacar tus propias conclusiones y hacer tu propia película con tu mirada. Sí, yo contrario a lo que pueda parecer, todas estas claves que estamos dando, de que parece que está todo encorsetado y muy metido y hay que hacer así, hay que ser muy libre haciendo las cosas y sobre todo equivocarse moito. Intuición. Exacto. El programa
edición é unha cousa fácil de utilizar, que en realidade non son difíciles, home, chegar a determinadas complexidades, igual sí, pero xa sí, o que montaxe é un pouco como un escritor nunca lle preguntas, e con que programa escribes? Sí, con Word ou con Open Office? Exacto. Xa, dices, que máis dá? Sí, sí, sí. Eso a ferramenta. Sí, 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 eso é o que menos importa, ¿no? E montaxe non é cuestión de opinión, é unha cuestión de gustos. A xente vai a ver unha película e di, "Ah, que guai a fotografía, os actores estaban genial, o director moi ben esa tal." Pero despois hai alguén que salga dunha película e diga, "Que ben montada estaba esa película." Se a peli funciona, é dicir, é que está ben montada, ¿no? Cando chama a atención a montaxe dunha peli e cando hai moitos cortes, "Non, guau, que montaxe tiña a peli." Bueno, claro, porque hai moita fragmentación, entón a montaxe chama máis atención, sí, sí. Pero hai montaxes moita máis pausados ou que non necesitan, digamos, desa continua fragmentación, e que ten unha montaxe moi traballada, moi reflexionada, moi elaborada, ¿no? Hola, mamá. Hola, hijo. Esa é a gran pregunta, porque ao final realmente iso que a montaxe o que no que consiste en tomar constantemente a decisión de este é o último fotograma deste plano e este é o primeiro fotograma do plano seguinte.